Hola! Hola, nós somos Claudia Alba. este é o noso primeiro episodio do noso podcast chamado Recordos. Ademais de nós, forma parte tamén do podcast Triana, que está detrás de cámaras, que vai ser a encargada da producción. Hoxe vai ser un episodio de introducción no que falaremos un pouco de o que vai ser o noso podcast e o que trataremos nel. Tienes que seguir. Pero que digo? Ya, pues cualquier cosa soy yo. No noso podcast imos tratar sobre todo os medios de comunicación en galego, xa que creemos que a nosa lingua cada vez é menos falada pola poboación, sobre todo da nosa idade. Queremos que se volva a falar en galego. Sí, de feito, como todos sabedes, pois a raíz do franquismo, que a lingua foi prohibida, logo xa o número de falantes pois diminuiu. Entón, pois non queremos que se termine de perder a nosa lingua, porque é algo esencial da nosa terra que debería todo o mundo coñecerla, la verdad. E a verdade, non. Ademais de non ser tampouco tratada como algo campechao de pobo, sino como unha lingua que dá cultura, aporta... Sí, eliminar os prexuizos. Sí. Nada, sigue hablando. Nada, con o noso podcast tamén queremos pois fomentar eso, o uso da lingua, sobre todo a xente da ansiedade, porque hai moitos prexuizos coa lingua, pois queremos que se sean eliminados, que a xente o utilice e pois que consuma medios. máis medios en galego. Sí. De feito, eu descubrí un outro día que se chama As Nosas, xa que a mí encanta o deporte feminino, pois non encontraba ningún espazo no que poise ver información diaria sobre pois o que estaba a ocorrer neste ámbito. Pois nas Nosas, que é unha web que simplemente se fala en galego, pois conta todo acerca do que está ocurrindo e pareceme super interesante, a verdade. Xa que falas do deporte, tamén gustaríame comentar para os amantes do surf, como son eu, que eu tamén sigo dende hai xa un tempo a unha conta chamada surfgz.com que fala tamén, ademais pois do surf, dos demais deportes mariños, os trata bastante ben e tamén pareceme bastante interesante. Pois é moi interesante, a verdade. Eu tamén descubrín, xa tamén hai tempo, cando empezou o curso, unha revista, un periódico creo que se chama Pontevedra Viva, pois que fala pois de todas as novas acerca de Pontevedra que están a acontecer, e como nos estudamos en Pontevedra, para saber o que está a acontecer ou simplemente para facer traballos, pois a consumo bastante. É moi interesante. Sí. E tamén gustaríame comentar Radiodifusión, que é un programa elaborado polas emisoras municipais galegas dende unha perspectiva local, polo tanto moito mellor que se fora doutro lugar, está moi comprometido con Galiza. Tamén me parece moi interesante, pois o que xa falamos, co tema de traer de volta o galego e todo. Ademais a xente que escoita moito a radio, sobre todo a xente maior, que tamén pode seguir consumindo pois a radio na nosa lingua. Sí, porque quizás xente da nosa idade non o emprega tanto, pero, por exemplo, o meu avó vai coa radio a todas partes. Sí, o meu tamén. Sí, e tamén quería comentar, xa falando de medios e así, que outro día, falando con a miña prima pequena, non sabe o que era Xabarín Club. O sea, para mí era algo increíble, o consumía, o vía todos os días, e non sabía o que era. De feito, ti non saíches no Xabarín Club? Sí, o día do meu aniversario, que o día do aniversario da xente que forma parte do club, puñan fotos das niñas pequenas felicitándoles. Os meus primos pequenos non saben o que é o Xabarín Club. Eu me quedei... É que é moi necesario voltar ao galego. Sí. O sea, que se está perdendo bastante. Todo o tempo en galego. Sí. Claro, pero incluso cuando reís, ¿de qué te ríes? Rimos en galego. Vale. Tamén che digo, eu moito digo aos meus primos pequenos que non conocen o Xabarín Club, pero os meus avós non falan comigo en galego. Sí que é verdade que consumen a TVG e tal, pero non soen falar comigo en galego. Os meus avós nin comigo nin sin mí. É dicir, eu penso que cada vez menos xente, sobre todo maior, que é como que o temos estandarizado porque falan máis galego, cada vez menos. O sea, eu vou pola rúa e non me falan galego ninguén. Pero tamén é verdade que eu creo que tamén está ligado aos prejuicios que temos hoxe día. Pode ser. Que fai que a xente deixe de falar tanto en galego polo que podan dicir deles. De feito, eu cando vou cos meus avós ao bar, están ali os seus amigos, son todos da mesma idade e ninguén fala galego. O sea, É como que xa non é moi común.
Tamén é verdade que nós somos de Vigo, alrededores. En Vigo tamén é unha zona onde non se fala tanto galego. Sí que é verdade que eu ao chegar á facultade sorprendeume que hai xente da nosa idade que sigue falando en galego a diario, que é algo que eu non estou acostumada porque en Vigo non me relaciono con xente que fale tanto galego, pero aquí pois me sorprendeu bastante. Sí, sobre todo sorprendeume ao principio, antes de vir á facultade, xa polo grupo había xente que falaba en galego non debería sorprendernos tanto, pero é a realidade. Sí. Ao fin e ao cabo é o que hai. Normalmente a xente da nosa idade non fala galego, entón faisenos raro. Bueno, e ata aquí o noso primeiro podcast, que basicamente foi a introducción ao que imos falar os próximos días e nos próximos podcasts. Espero que vos gustara moito e que seguides consumendo pois, o noso podcast. Sí, o noso podcast e os medios de comunicación en galego, que ao final é o que queremos conseguir con isto. Sí, o noso objetivo principal. E bueno, ata aquí. Sí. Próximamente tendes máis invitados. Sí, máis novas, máis Sí. cousas diferentes, que os van gustar moito, creemos. Xa está, hasta aquí. Chao.